Pois estamos no módulo 1, en donde traballamos a liña de ecotoxicoloxía mariña do grupo Ecocost, que nos dedicamos basicamente a desenvolver ferramentas biolóxicas para estudiar a calidade da auga mariña. Se nos queremos saber se unha auga está contaminada, en lugar de facer análisis químicos, ou a maiores de facer análisis químicos, incubamos unhas larvas de ourizo, o noso modelo biolóxico, nesas mostras de auga, e según o desenvolvemento da larva, vemos se hai contaminación ou non. No proxecto Glaucos, distintos socios da empresa privada van desenvolver polímeros biolóxicos e o noso papel dentro deste proxecto é que antes de comercializar eses novos produtos nos testemos que non van a ser peligrosos para o ambiente. Para iso, o que facemos é incubar as larvas de ourizo, que son o noso modelo biolóxico, digamos, a nosa rata de laboratorio, en eses novos produtos e comprobar que as larvas se desenvolven adecuadamente. Utilizando un equipo como este, o que se fai é ver que o desenvolvemento larvario seña normal ou, no caso de que estes produtos desprendan algún tipo de sustancia tóxica, vamos a ver que as larvas son anormais, que lle faltan brazos ou incluso que non se desenvolven en absoluto e só temos embrións.